O conselleiro de Cultura Román Rodríguez presidía onte pola noite no Teatro Coliseo Noela unha sesión solemne da Academia Xacobea, que tiña como principal finalidade a incorporación de 3 novos membros á institución. José Fernández, canónigo, lector da Catedral de Santiago; Isidro García Tato, historiador e investigador do Instituto Padre Sarmiento; e o noiés Agustín Dosil, presidente da Archicofradía. Este último, no seu discurso, puxo en valor os lazos que unen a Noia coa tradición xacobea. Noia tivo un papel moi importante nas peregrinacións a Compostela como Portus Apostoli. Noia foi grande ao longo de toda a Idade Media. Quen era dono da Coruña e quen era dono de Noia era dono de Galicia. Na súa intervención, o titular de Cultura destacou a contribución de entidades como a Academia Xacobea, o estudo, investigación e divulgación das peregrinacións a Santiago. Entender en toda a súa profundidade e extensión o fenómeno, o que significan os camiños de Santiago, é fundamental e é indispensable para entender tamén en toda a súa profundidade e extensión a Galicia. Mais aínda, se cadra, nun contexto de preparación do Xacobeo 21 no que o goberno galego levamos xa tempo traballando. Estamos ante unha nova gran posta de largo de todos os camiños, as portas dunha gran festa da nosa cultura, dunha gran festa da arte e do humanismo que une o pasado co futuro,